Caroline Kids, a túa tenda de moda infantil e xuvenil. Con tallas desde 0 meses ata 16 anos. Descubre as seccións de Newborn, Baby, Mini, Junior, con accesorios e complementos. Ata logo! Bernabé, sempre presente nos teus bons recordos. Podes acceder á nosa app desde o código QR que aparece en pantalla ou desde Google Play ou App Store.